Os pósitos de Arousa Norte, con Rianxo e Ribeira á cabeza, levan tempo en conversas para desvincularse de Cambados e iniciar pola súa conta a campaña da Vieira. Xa mantiveron contactos con varias empresas dedicadas á evisceración que precisarían da autorización de mar para procesar a especie. Dúas fábricas que si están interesadas tamén en viscerar. Vamos mirar as propostas que nos poñen eles e se teñen todo en regla, pois habrá que falar con Cambados, ca Consellería e facer un acordo entre todos, se saca a subasta ou se se fai un precio de unha venta directa ou que sea, pero a ver, o exemplo está como o norizo en Aguiño. Antes marcaban un precio, marcaban os kilos, e a día de hoxe, desde que sacan a subasta, está incrementando o precio cada día, se me descoido. E na Vieira penso que debería pasar o mesmo. Tamén será necesaria a realización de estudos para coñecer o estado en que se atopa o recurso en bancos como Cabío ou Coroso, onde hai tempo que non se extrae. Pola contra, en Rianxo seguen dedicándose a Vieira ao redor dunha quincena de embarcacións, pero todo o produto extraído comercialízase en Cambados. Estes días estuveron indo 14, 15, para ver, porque non o recurso é o que é, abren as zonas cando lle apeteza a eles, e os de aquí están non van moito xa por capricho, xa moitas veces, non é por outra cousa. Se falara entre todos, se tuera un acordo entre todos, eu penso que sí, iría máis xente. Antiguamente iba moita xente daqui á Vieira. Entenden que a apertura a novos mercados aumentaría a competitividade do produto, que ao sair a subasta podería incrementar a súa cotización. Estamos interesados en que entre outra xente a poder puxar por ela ou a poder comprar. O que non pode ser que haxa o día de hoxe unha fábrica solo que tiña un monopolio ca Vieira. O exemplo está que o ano pasado estamos protestando pola lei de agricultura e estamos dando o exemplo de que está dando o resultado que propoñían. Pero iso non queremos a día de hoxe isto aquí. Queremos que hai unha variedade de fábricas que veñan a puxar polo produto que puxen a máis cantidad posible, o precio posible.